Isaac Díaz Pardo, que inmortalizou a tantas persoas nos seus lenzos e en múltiples figuras de Sargadelos, ten en Pontevedra desde o pasado día 26 de abril perpetuada en bronce a súa figura a carón da Facultade de Belas Artes. O Foro Enrique Peinador elixiuno para a celebración do Día da Galeguidade Empresarial, facendo un acto no que participaron representantes institucionais, empresarios, amigos e admiradores do polifacético persoeiro. O presidente do Foro Peinador definiu a Isaac Díaz Pardo como auténtico creador da marca Galicia como excelencia de calidade. Quero que as primeiras palabras da miña intervención como presidente do Foro Peinador sexan para agradecerlle públicamente a don Miguel Anxo Fernández Lores, alcalde do Concello de Pontevedra, a xenerosidade amosada para que este monumento erixido a Isaac Díaz Pardo se podíase realizar e ser ubicado neste céntrico xardín da vila. Hoxe celebramos o Día da Galeguidade Empresarial, unha data anual dedicada a recoñecer os méritos daqueles empresarios que salientaron pola súa identificación co proceso de reconstrución da nosa identidade nacional. En edicións anteriores foron obxecto das correspondentes homenaxes Enrique Peinador Lines, a gran icona da historia do galeguismo empresarial, Ramón Ovella Vidal, fundador de Celtia, a primeira empresa que na década dos anos 50 e 60 utilizaba a lingua galega na publicidade, e Isidro Parga Pondal, o xeólogo e investigador que dirixiu empresas de minerías e íntimo amigo tamén de Isaac Díaz Pardo. Este ano, o elixido para celebrarmos esta data é Isaac Díaz Pardo, figura relevante no eido empresarial e intelectual. Isaac foi o verdadeiro creador da imaxe Galicia, asociada ás pezas elaboradas polo Grupo Sargadelos e Cerámicas do Castro, das que el foi o gran impulsor. Falar de Sargadelos era como para os alemáns falar da marca de automóviles Mercedes, para os ingleses falar da Rolls Royce ou para os franceses das súas champañas. Sargadelos, a máis de ser o noso emblema universal, pregoábase en lingua galega nos folletos incorporados ás súas embalaxes. O Día da Galeguidade Empresarial da man de Isaac Díaz Pardo é o prólogo dunha serie de actos que celebraremos neste primeiro semestre para realizarmos un número significativo de actos do que nos chamamos investidura de galeguismo empresarial. Eses actos consisten na parada da actividade fabril durante unha hora e media para anunciar ceremonialmente o alcance do uso da lingua galega que as empresas lle van dar. Participando neste proceso os traballadores, proveedores e outros empresarios vinculados á empresa na que se celebre ese acto de investidura. O fiscal da Fiscalía Superior de Galicia, Carlos Varela, aludiu na súa intervención á esencia da responsabilidade social empresarial como un modelo de facer empresa, identificándoa cos valores culturais e lingüísticos do territorio no que se asenta. O Foro Peinador fomenta, desde a súa creación, unhos valores e unha cultura empresarial comprometidos coa contorna social para as pequenas e medianas empresas e para as persoas autónomas, para que todos eles incorporen aspectos de responsabilidade social como factor de competitividade nas súas dinámicas empresariais. Este concepto de responsabilidade social empresarial é un concepto que foi definido no chamado Libro Verde da Comisión Europea no ano 2001 e se refire ao compromiso que deben ter as empresas co seu entorno nun sentido amplio, co seu entorno ambiental, pero que tamén co seu entorno sociocultural e, polo tanto, co seu compromiso ca lingua que rise nese entorno.
Vemos que, polo tanto, existe por parte do Foro Peinador unha clara intención de promover o uso da lingua galega nestes espacios, no espacio empresarial, no espacio do mundo dos negocios, no espacio socioeconómico, en definitiva. Porque, digamos que a lingua galega, si ben ten unha presencia xa incluso notoria noutros ámbitos, como pode ser o ámbito literario, pois, sin embargo, no ámbito socioeconómico aínda falta moito camiño que percorrer. Existe algunha contraindicación para que isto non poida ser posible? Verdadeiramente ningunha. A min, como xurista, correspóndeme falar desde o punto de vista da legalidade. Pois a legalidade non pon ningunha contraindicación, porque temos normas de todo tipo, desde normas desde a propia Constitución, artigo 3, hasta a propio Estatuto de Autonomía, a propia Lei de Normalización Lingüística e incluso temos convenios de carácter internacional como é a Carta Europea de Linguas Regionais e Minoritarias que expresan a necesidade de que este tipo de linguas teñan tamén presencia no mundo socioeconómico para lograr supervivir, é dicir, que o galego sexa utilizada, polo tanto, na realidade socioeconómica do día a día como garantía da súa supervivencia. Pero que isto, ademais de responsabilidade social e empresarial, implica tamén respetar os dereitos dos consumidores. Moitos dos consumidores queremos, cando nos achegamos a hora de abordar un produto ou a hora de unha prestación dun servicio, pois queremos que ese servicio sexa prestada na lingua propia do país ou a que pertenece ese produto ou onde se presta ese servicio. No meu caso, que no Tribunal Superior de Xusticia de Galicia, os meus servicios xurídicos van sempre prestados no idioma galego, en calquer circunstancia, tanto no ámbito penal como no ámbito contencioso administrativo como no ámbito da xurisdicción social. Polo tanto, debe existir un compromiso entre todos os galegos, en cada un dentro das súas profesións, e en este caso dentro do mundo empresarial, para responder no mundo empresarial concretamente a eses dereitos lingüísticos que ostentan os consumidores. O vicepresidente da Deputación Provincial de Pontevedra, na súa quenda, remachou a importancia que Isaac Díaz Pardo tivo na cultura galega e o seu papel como empresario comprometido co país. Porque el foi unha figura esencial para entender a historia do empresariado galego e entender o uso da lingua propia nestes ámbitos, facendo sempre dende a súa posición ao frente de Sargadelos, e este recoñecido empresario intelectual galego non tivo nunca ningunha dúbida de que a súa lingua, o galego, sería a lingua en que desenvolver a súa actividade económica e, ademais, a través dela, Díaz Pardo foi capaz de facer un proceso de internalización da súa empresa que supuxo ao mesmo tempo un impulso da marca Galicia como sinónimo de calidade, vanguarda e diseño. Por iso, quero agradecer ao Foro Enrique Peinador, organizador deste acto, por ter escollido a figura de Isaac Díaz Pardo e dedicarlle o Día da Galeguidade Empresarial. Isaac Díaz Pardo é unha figura irrepetible, tanto pola súa singularidade como artista e intelectual, como pola súa vertente empresarial, coa creación dunha das empresas cerámicas máis importantes do mundo. Un labor impagable que se lle recoñece públicamente con esta homenaxe e este monumento. Desta maneira expresouse o secretario xeral de Política Lingüística na súa intervención. A importancia do Día da Galeguidade Empresarial, como xa foi invocado aquí, é a importancia desas de máis de 250 firmas que xa hoxe en día etiquetan en galego, que empresas que funcionan en galego e que con iso dotan a nosa lingua, unha das linguas cooficiais máis utilizadas de toda Europa, dese uso que históricamente lle foi negado o mundo socioeconómico, o ámbito da economía, da industria, do comercio, e todo iso, a pesar de que mudou moito nos últimos anos, é un dos referentes, un dos eixes de traballo principais para que os que ostentamos responsabilidades públicas, no meu caso, dentro da Xunta de Galicia, do Goberno galego, non poidamos deixar de sinalar, de evidenciar e de visibilizar. O labor de Díaz Pardo foi moi completo, moi complexo,
foi unha persoa, Isaac, todos canto coñecemos, soubemos do seu intenso ritmo de traballo, da súa personalidade poliédrica tamén, porque era un intelectual, foi un empresario, foi un deseñador, foi un ceramista, foi tamén un promotor de diversas actividades culturais como que tiveron que ver coa edición, que tiveron que ver tamén co laboratorio de formas, co IGI, con tantas e tantas iniciativas que levou a cabo, con Edicións do Castro, tantas iniciativas que levou a cabo. Todo iso xa foi dito aquí, seguramente se volverá a repetir, pero eu quería facer unha pequena referencia ao inmenso polo de atracción que supón a figura e a obra de Díaz Pardo para o mundo inteiro, que ao mellor en Galicia non somos aínda de todo conscientes delo. O fenómeno Sargadelos, o feito de recuperar unha das cerámicas máis antigas de todo o Estado e dotalo desa marca de vanguarda, desa implicación ca nosa cultura e ca nosa lingua, é un fenómeno que non deixa de atraer aínda hoxe a xente das latitudes máis distantes á nosa. A decana da Facultade de Belas Artes gabou a ubicación do monumento a Isaac Díaz Pardo a carón da súa facultade, expresando admiración por unha figura que é un clásico na historia das belas artes en Galicia. Foi un intelectual, un artista comprometido coa realidade e que se puso en acción e conseguiu poñer en marcha industrias culturais que siguen en pé, que son un exemplo de como o arte está presente en todas as facetas da vida e de algún xeito quixemos dende a Facultade de Belas Artes colaborar nesta construcción de institucións que están intentando recuperar a figura, mostrando que é compatible deseñar máquinas como facía Isaac con debuxar e que poñer en marcha empresas que non perdan de vista o compromiso coa realidade social e no caso de Isaac, ademais, ese compromiso que tivo cos exiliados galegos e con recuperar a memoria histórica de Galicia, ¿no? El solo tivo un ímpetu que para algunhas personas que estiven entrevistando, traballadores que estiveron con el 40 anos traballando o seu carón, era asombroso a súa capacidade de traballo e ese empeño en sacar adiante empresas donde se facía mobiliario, se facían as máquinas, se facían investigacións e se facía a recuperación da memoria cultural. O reitor da Universidade de Vigo remarcou a figura de Isaac Díaz Pardo como derradeiro intelectual que Galicia tivo en tempos da Ilustración e que coa súa desaparición desapareceu o fío que nos conectaba con aquel movemento transformador do pensamento intelectual no seu tempo. Estamos a falar dunha das figuras enlleiras da nosa cultura e da nosa empresa, non? Entón, rapidamente, unha vez estudiados algúns textos, eu desbotei a idea de facer esa glosa, non? Si quero, en todo caso, facer constar aquí o que para min, como galego, supuso a actividade incesante, inesgotable e ben feita de Isaac Díaz Pardo. O orgullo que eu como galego sentía coas edicións do Castro, o que sentía co Seminario de Estudos Galegos, o que sentía e sinto con todas as iniciativas empresariais de Isaac Díaz Pardo. Falaba aí un momento a decana de Belas Artes dos fracasos. Calquera que estea metido na cultura empresarial sabe que o fracaso é o xérmolo, se un fai os deberes, é o xérmolo do éxito, non? Eu creo que un traballador inesgotable que empezou unha utopía nos fai ver as cousas moito máis claras. Xa falando en termos locais de Universidade de Vigo, teño que decir que estou especialmente satisfeito de que este busto estea colocado aquí, diante da Facultade de Belas Artes, que é tamén o xérmolo do Campus Crea. Nos esperamos que aquí haxa un eido de creación artística, literaria, pero tamén empresarial para o futuro, que mellore a vida dos galegos. Esa mellora da vida dos galegos creo que temos un faro en Isaac Díaz Pardo, porque ele atreviuse a imaginar unha Galicia plena, unha Galicia orgullosa de si mesma, e creo que todos debemos aprender del. Eu espero que o noso profesorado e o noso estudantado, cando pase por diante e vaya ás aulas para facer o traballo de día a día, se atreva a pararse un momento a pensar que podemos chegar moito máis lonxe do que normalmente facemos coas nosas vidas, que podemos aspirar a albiscar un horizonte dunha Galicia orgullosa, plena, rica e xenerosa.
En nome da familia do homenaxeado, falou un dos seus fillos, dando as grazas ao Foro Peinador e a cantas institucións apoiaron esta homenaxe, por ter recuperado a figura e memoria do seu pai para sentala na historia de Galicia. Só dúas cousas. A primeira é agradecer ao Foro Peinador a iniciativa de nomear este ano do empresariado a Isa Díaz Pardo e as empresas, as institucións colaboradoras, por suposto, e sobre todo agradecer a presencia dos amigos, dos familiares, de toda a xente que veu de distintos puntos de Galicia a rendirlle este homenaxe a Isaac. En segundo lugar, decir que nós, a familia, aquí están os fillos, os netos, os bisnetos, estamos moi orgullosos, por suposto, de todo estas homenaxes que se lle están facendo a Isaac e queremos expresar sinxelamente pois o noso orgullo e a nosa satisfacción e, sobre todo, o noso agradecimento porque a memoria de Isaac Díaz Pardo, do noso pai, non se perda. Don Miguel Anxo Fernández Lores, alcalde do Concello de Pontevedra, pechou o acto con emocionadas palabras para Isaac Díaz Pardo, agradecéndolle ao Foro Peinador que elixise a súa cidade para a ubicación do monumento. Tivo palabras de optimismo para o futuro de Galicia e apelou a unha maior autoestima dos galegos e galegas para albiscarmos mellores tempos. En primeiro lugar, decir que estou moi satisfeito de que o Foro Peinador se acordara de Pontevedra e deste Facultade de Belas Artes para ubicar o busto de Isaac Díaz Pardo, o cual sentímonos moi orgullosos de ter en Pontevedra a un icono da cultura, da modernización da industria en Galicia nos últimos tempos e que é unha persoa da que non serán nunca suficientes as homenaxes que lle fagamos e que é parte fundamental dos iconos e das referencias que un país debe ter, non? Para ter confianza no seu futuro, non? Dito isto, eu non vou a falar de Isaac Díaz Pardo, podría falar, eu conocino personalmente, visitou a alcaldía mentras viveu varias veces por diferentes motivos, pero xa todo o mundo falou da importancia que ten. Eu quero resaltar dúas cousas, ou tres cousas, non? Eu vivo na actualidade, non? E temos que ter referentes, pero sobre todo temos que ter confianza no futuro, non? E eu teño confianza no meu país en Pontevedra, non? Porque senón non estaría en política, non sería nacionalista e non defendería obviamente a identidade e o futuro do meu país, non? Que considero que ademais é un país moi rico, que é un país que ten unhas posibilidades inmensas, non? E sobre todo que ten unha xente como Díaz Pardo, como outra xente que estamos aquí hoxe e no resto do país, que cando se nos deixa facer cousas somos capaces de competir e de facer cousas referentes a nivel mundial, non? E eu creo que hai un certo trasfondo de falta de autoestima, non? Porque é ben certo que temos empresas que son un exemplo, que temos intelectuales que son un exemplo, pero logo lees certas estadísticas, non? E entón resulta que o uso do idioma se está perdendo, non? Algo mal estaremos facendo, non? E eu teño que decir que unha das cousas que están facendo mal, por exemplo, é que non se pode estudiar matemáticas en galego. Cando non se poden estudiar matemáticas en galego, algo mal estaremos facendo. Porque en galego se pode facer absolutamente todo. E eu teño que decirlo eso aquí, non? E teño que decir que nos falta a veces autoestima, confianza no futuro, non? E volvo a repetir, cando facemos cousas e se nos deixan facer cousas e podemos competir en igualdade de condicións, somos capaces de competir e somos referentes a nivel internacional. Pero eu creo que podemos facer aínda moito máis, porque este é un país que ten moitísimas posibilidades e logo cando analizamos datos económicos de evolución, en fin, do avance do coñecemento da nosa cultura, da nosa historia, do noso idioma, etc., pois resulta que non é así. Por lo tanto, eu hoxe, que estamos no século XXI, quero mandar unha mensaxe de optimismo e de necesidade de seguir traballando todos, pero con máis forza aínda que o que estamos facendo agora. E para iso son necesarios referentes como Isaac Díaz Pardo, non?